E vostede é daqui? E iso de San Sadurniño? Eso que ven por Saturno, non? Pois eu vou a Xixón. Eu son de Xixón tamén. Pasa que levo aquí moitos anos. Quero dicir que na miña conciencia eu levo 14 anos en Galicia. Pero o mellor non. O mellor só pasou un instante. A ver, está lonxe ou non. Ou non, depende da velocidade. E a velocidade non é unha cousa tan fácil de percibir. Que o que a nós nos parece lento, os trens da Feme, por exemplo, o mellor é que van casi a velocidade da luz. Ti coñeces a Francisco Franco? É como unha máquina do tempo. Un colle un tren no 62 e aparece en San Sadurniño no 2016. Próxima parada, San Sadurniño.
Pois eu ás veces síntome moi soa. Claro, porque vexo que vos estades todos como nun universo newtoniano, non? Mentres que eu vivo nun espazo cuántico.